Ahora atopo aquí en Fornebukta, para ver Fornebukta, que é esta parte do fiordo. Este banquito, esta sillita, por aí a ruta. Acabo de vir por aí por donde vai esa persoa. E a ver onde acabo, porque me temo que vou a ter que dar a volta, pero realmente vale a pena a esta hora da mañá, son as 8 e pico. Claro, os aquí é festivo e non tiña eu moita idea. Mira, por donde eu fun andando a xente vai correndo. Porque esas partes de aí, para estes tenis que levo, pero fíxate as rochas, todas dobladas, plegadas, levantadas. E co fiordos son de orixen tectónico, evidentemente, igual que a Ría de Arousa. Por iso están as rochas totalmente plegadas e verticais. Ala, clase de xeoloxía. Cóstenlos. Ai, o flotador. In case someone need it. No, pero de verdad que a variedade de rochas todas tan antiguas e interesante, máis que nada como aparecen. Isto xa nada, isto xa é na auga, isto non ten mérito.